Esta mañá inaugurábase oficialmente no Coliseo Noela o segundo Congreso de Protocolo e Organización de Eventos Deportivos, organizado pola Asociación Española de Protocolo. A xornada inaugural contou coa presenza do secretario xeral para o Deporte, José Ramón Lete Lasa, así como tamén do propio alcalde noiés, Santiago Freire. Na súa intervención, os dous destacaron a importancia deste tipo de citas, nas que se abordan, entre outros aspectos, a diplomacia deportiva, a mediación e a solución de conflictos, ou mesmo o turismo deportivo, tan de auxe na actualidade. Seguramente un think tank el más prestigioso que tenemos a nivel de estudios internacionales y en su noveno barómetro, que es de hace, pues no sé si de este año o del año pasado, vuelve a decir que el deporte es un factor fundamental para la imagen de la marca España. Y, por lo tanto, no solamente potencia su imagen, sino la reputación y también el prestigio. Es una satisfacción poder contar con la presencia de todos ustedes. Espero que los alumnos y los asistentes a este congreso puedan disfrutar del magnífico elenco de representantes y de personas que van a intervenir en el mismo. Espero que sea útil en vuestra experiencia profesional futura, pero fundamentalmente que disfrutéis de toda la enseñanza que aquí se vaya a impartir, que disfrutéis de esta estancia en la localidad de Noia. Durante os próximos días pasarán polo Coliseo Noela destacadas figuras do deporte a nivel nacional e internacional, como é o caso do patinador dobre campeón do mundo Javier Fernández, que achegará algunha das súas experiencias nas citas internacionais de primeiro nivel.